Bueno, Iago, quedan un pouco máis de 24 horas, como ves o equipo? Pois moi ben, con moitas ganas xa de que chegue o momento. A verdade é que as 6 semanas escasas de preparación pasaron voando bueno, chegou o momento que todos estábamos desexando e nada, mañán a 7:30 da tarde, pois por fin vamos a poder ver rodar un balón con acento galego, neste caso nos playoffs galegos e ainda por riba pois o Compostela, non? Ese escenario tan bonito como é Balaídos en esta cita tan bonita que é o playoff do final e o que tanto o club, xogadores, corpo técnico e afeccionados pois vamos esperando desde que comezou esta temporada. Bueno, Casas foi o que máis tocado, o que estuvo tocado estes días, xa o 100% para xogar ou ainda con limitacións? Todos o 100%. Os xogadores disponibles están todos o 100%, é certo que bueno, dos 25 xogadores que estuvemos facendo esta volta ao traballo contando os juvenis, hai 2 juvenis que teñen alguna molestia, que non vamos a poder contar con eles, pero que primeiro equipo están todos o 100%. Bueno, agora mesmo, estas horas, a única baixa sería de Antas. Que opinas de que xogadores como Antas ou os que están sancionados no Arousa ou no Barco non poidan xogar e Adri Castro no Ourense, que si estaba sancionado, si poida? Bueno, pois así a bote pronto parece que é algo injusto, non? Bueno, non é certo que nos puxemos en contacto ca Federación para alegar esa prescripción de tempo na quinta tarxeta de Pablo Antas, foi rechazada, pero por outro lado, pois a expulsión de Adri Castro no Ourense, pois foi para adiante e a quitaron. Entonces, a priori, si isto queda así, pois xa non partimos en igualdade de condicións. As noticias que temos a día de hoxe é que ao largo deste día pois vais a facer unha reclamación ou vais a facer unha segunda intentona e esperemos que o fin de semana pois que todos ou ben podamos xogar con todos os xogadores que temos para facelo ou ben pois finalmente perder eses xogadores que están sancionados. Esa reclamación da que falas únicamente inclúe aqueles xogadores sancionados pois cun partido, sancións leves. En calquera caso, no teu caso, que estás sancionado con 2 partidos, estarías igualmente fora. Sí. Despois de 4 meses, non crees que ese tipo... Bueno, non crees que deberían prescribir ese tipo de sancións tamén? Sí, eu creo que sí, vamos a ver, se a expulsión, como se pode ver o mellor noutras categorías, sea por algo moi grave, agresións ou cousas desas, sí que aí non vai por número de partidos, vai por meses ou semanas de sanción, neste caso é unha expulsión por unha protesta no medio dun partido, ata a data pois tamén prescribiría, pero bueno, si me das a elegir, eu prefiro ter a todos os xogadores disponibles e quedarme no banco, como así, bueno, na bancada, como así está estipulado e así vai a ser, pero poder contar con todo. Eu, este fin de semana, nestes playoffs, ao final o adestrador en partido, e máis tendo no corpo técnico a Rodri, Alex, xente que vai a estar no banquillo, que vamos a ter comunicación, incluso outro día que fomos a presentación deste playoff, pois nos indicaron onde nos vamos a sentar, a xente que vamos do equipo e que non podemos estar no banco, un estadio vacío pois é prácticamente doado por nos en contacto coa xente do banco, pero bueno, os protagonistas agora máis que nunca son os xogadores, o traballo noso entre semana, o equipo chega moi ben preparado, si podemos contar con Antas para ter unha variante máis fantástico e senón, pois o partido está máis que traballado. Pero imos te ver na grada o estilo Fernando Vázquez dando instruccións ou non? Non, primeiro, bueno, eu non fumo, o sea que o pitillo xa non o vou a sacar, non. A miña idea é estar moi tranquilo, estou desexando que chegue mañán para ver como chega o equipo, non? Que vimos falando nas últimas semanas, non só nós, sino todos os equipos do resto de adestradores, ainda outro día nesta presentación falábamos entre os adestradores dos distintos equipos,
que a principal duda que temos é, bueno, sabemos como está o equipo nos adestramentos, podemos testalo ou poñer o baremo en como estaba o equipo antes do final de Liga. As nosas sensacións son moi boas, pero é certo que o partido do domingo é un rival diante, que tamén leva traballando o seu, que tamén ten un plan de partido, que ten os seus xogadores con muchísima calidad, e a principal duda é como vai a responder o equipo a exigencia da competición. Os partidos do domingo non teñen nada que ver cos partidos que xogas nos adestramentos. E ainda por riba, pois, bueno, xogándonos o que nos estamos xogando todos, non? Que é un partido a 90 minutos no que se vai a xogar toda a temporada. Un pouco polo que insisten os xogadores durante toda a semana, e por moito que o empate vos sirva, o plan de partido entendo que inegociablemente vai ser saír a gañar. É que a nosa experiencia nos di que hai moitísimos exemplos no mundo do fútbol que cando ti faz un plantexamento para non perder, normalmente hai un alto porcentaxe de que che saia mal, non? Entonces non podemos caer nese erro, non podemos pensar que temos que ir co freno de man botado, pero bueno, entre sair a gañar e sair a volvernos tolos, pois hai unha moi grande diferencia. Nós o que temos que facer bueno, pois botar un pouco de experiencia, ir manexando os tempos do partido, é certo que temos un plan de partido claro, e a partir de aí, pois, bueno, xe dicía antes, hai un rival enfrente que tamén pois, vai a facer o seu, un pouco a combinación de todo, pois declinará pois, o que o equipo vai facendo. Está claro que a nosa intención sempre é gañar, vale? Pero sabemos que o empate nos vale e a partir de aí pois, teremos que ir xogando con os distintos escenarios que se den mañá. É verdade que desde fora pois todo o mundo ve que o Compostela lle vale o empate e lle vale a vitoria, non? Pero os outros equipos terían que gañar. Houve que facer algún traballo mental para que o xogador non chegue a caer nesa relaxación de pensar que está todo non gañado, pero sí que está un paso por diante dos demais? Non, ademais o sentir do vestiario do equipo é o contrario, o sea, o sentir do equipo é que estamos todos en igualdade de condicións. Nos, ao principio, o que queríamos era bueno, acabar a liga regular como campeóns para poder ter opción a ese playoff de primeiros, un doble partido, pois, ser quen de subir directamente, e os segundos, terceiros e cuartos teñen que xogar 6 partidos. Neste caso, estamos todos a 2 partidos, por lo tanto, o equipo ten moi claro, sabe que, bueno, pois, non estamos en igualdade de condicións, por dicirlo así, en canto a fases ou partidos para conseguir o ascenso, non? Pero tamén é certo que, bueno, dentro deste formato, pois si sabemos que non encaixar gol nos dá esa ventaxa, pero, bueno, xa che digo, volvo outra vez o que che dixen na resposta anterior, temos que ir xogando con iso. O equipo para nada está relaxado, todo o contrario, a perspectiva e a mentalidade do equipo é sair a gañar, evidentemente, bueno, temos a ventaxa de que o empate nos vale por méritos propios, porque ao largo do ano pois fomos o equipo máis regular, a clasificación así o di, e ainda por riba, pois, bueno, temos esa vitola de favoritos por parte do resto, e non evitamos eso, nin todo o contrario, é máis, para nós é máis que merecido, non só polo deste ano, sino polo dos anos anteriores. Entonces, esa é a nosa realidade, que somos o equipo mellor clasificado e por ende, pois, que temos esa pequena axuda, se lle queres chamar, ou esa pequena gratificación por parte da Federación para este período. Dúas moi breves xa te deixo. Entendo que é o terceiro playoff seguido para vos, tedes unha experiencia que os outros equipos non teñen, entendo que iso para vos tamén ten que ser un plus a hora de afrontar a competición. Sí, para nós, evidentemente, que para nós o primeiro é unha situación pois super agradable, volver a xogar outro playoff, para nós é ilusionante, máis ilusionante que nunca, chegamos con máis humildade que nunca, e tamén, eu digo directamente, que chegamos máis preparados que nunca.
temos esa dúda de como vai a responder o equipo despois de tanto tempo sin xogar, pero as sensacións que o equipo deu ao largo do ano, os números, 15 goles en contra, 50 a favor, partidos seguidos gañados no Vero Boquete, bueno, un cúmulo de cousas que fan que seamos moi optimistas. Nada, só queda chegar a mañán e darlle alegría a nosa afición, pois pasando a eliminatoria de mañán e que o vexan desde a casa, que sabemos que non poden estar ali en Vigo, bueno, desde aquí, pois, transmitirlles que bueno, que queden na súa casa, que colla uns bons aperitivos, unha boa cervexa, un refresco e que queden na casa vendo xogar o seu Copos e que, bueno, que apelen un pouco a precaución, que non vayan a Balaídos ou as súas inmediacións, como se pudo ver en algún momento en primeira ou segunda división, non? Bueno, nós sabemos que estamos perfectamente apoiados, sentimos o cariño da xente polas redes sociais, mismamente hoxe, pois, no adestramento ao largo da semana, xente que ven a vernos traballar e que nos mostra o seu cariño e, bueno, todo o seu apoio, e nos mañana a 7:30, que nadie lle quepa dúda, que vamos a xogar tanto ca cabeza como co corazón e ca garra que a xente nos está transmitindo. E do Barco que destacas ou en que hai que centrarse? Bueno, pois o Barco primeiro, que como cuarto clasificado, para eles isto é un premio. É certo bueno, que nas últimas semanas pois esa posición de cuarto pois fai que, entre comillas, teñan que facer algo máis que o resto, porque non lles vale o empate, pero que ninguén olvide que este Barco leva varios anos pelexando por quedar entre os 4 primeiros, non o conseguiu por pouco os anos anteriores, ten unha grandísima plantilla, todos os anos confecciona plantillas super competitivas, con xente con pasado en segunda B, Juan Tolazo, Ibi Vales, Rubén García. Rubén é un xogador que ten 38 anos e xogou 9 playoffs, non de terceira a segunda B, sino de segunda B a segunda división. Bueno, é certo que o cuarto clasificado, pero se miras as plantillas dos 4 equipos, os 4 temos grandísimos xogadores con moito recorrido, con moita veteranía. En este caso, pois o Barco, tendo eso, aunado pois a ilusión e as ganas que teñen, é un equipo moi perigoso, sobre todo pois de medio campo hacia diante, que as súas individualidades pois poden marcar en certos momentos do partido pois a balanza para o seu lado. Pois pola miña parte nada máis, Iago. Gracias e sorte. Gracias a ti. Está por aí Leticia, se non me equivoco. Sí. Leticia, podes preguntar. Sí, non sei se me escoitades ben. Hola, que tal? Bos días. Perdoa que eu incorporime un pouco máis tarde, igual xa contestaches algunha das preguntas que che vou facer. Falabas da vitola de favorito que vos dan o resto dos equipos. Non sei se isto tamén pode ser unha presión engadida, por tamén clasificatoriamente falando, sí que rematastedes mellor, pero pode haber unha certa presión por eso? Bueno, é que para nós era o primeiro objetivo cando alá por xullo, hai un ano, empezamos a pretemporada, que precisamente pois xa fai un ano que empezou esta temporada, e vamos a acabar un ano despois. Para nós presión ninguna. Nós desde un primeiro momento queríamos xogar 2 partidos para ascender a segunda B. Estamos no mismo escenario, evidentemente cambia porque nun playoff normal ese doble partido é ida e volta co mismo rival, neste caso serán 2 rivais distintos, pero que va, todo o contrario, para nós é moitísima ilusión, unha alegría e un reforzo positivo enorme por ver que os rivais pois, tamén nos teñen ese respeto, e o que sí é responsabilidade. Bueno, esta clasificación, neste caso este playoff, neste formato, para nós é responsabilidade máis que presión. Presión nunca. Nos, ao final, estamos nesto porque nos gusta, porque nos divertimos no campo, para nos xogar isto neste escenario é unha ilusión tremenda. Volvo a recalcar. Sí que é unha responsabilidade, porque sabemos o que nos estamos xogando, pero presión nunca.
físicamente, porque tamén falábamos estes días co resto dos equipos e decían, quizá a incógnita é esa, non? Saber como vamos a estar físicamente porque levamos tempo sen xogar, porque non competimos, non houve tampouco unha pretemporada nin demais. Nese aspecto tamén os intestidos, teus xogadores, ou como foi este tempo de preparación? Bueno, pois, mira, a verdade é que chegamos, os xogadores chegaron moi ben. A primeira semana, tendo datos de como se foron antes deses 2 meses de inactividade en canto a peso e demais, pois chegaron moi ben. As sensacións desde a primeira semana de como estaban físicamente foron moi boas e a verdade é que nos agora vemos o equipo moi ben. É certo que hai que xogar con distintos factores. O primeiro é o factor anímico, como ben decías antes, estamos xogando un playoff, un partido de liga normal no que a semana seguinte volves a xogar, é a todo ou nada en 90 minutos, eso a nivel mental genera un estrés, e despois algo fundamental para nós nestas datas que non estamos acostumbrados que é o calor. Parece ser que mañán, pois a eso das 7:30, 8, vamos a estar por enriba dos 30 grados, tampouco estamos demasiado acostumbrados a iso. Pero bueno, o tempo que levamos traballando, a verdade que o equipo nese senso, a nivel físico, parece que está moi ben.